Hoxe imos a achegarnos á Lagoa Sacra de Olives, un lugar que ten a súa lenda, pero antes, para chegar alí, temos que pasar polo Alto de San Sebastián da Rocha, un monte que está na confluencia dos concellos de Silleda e da Estrada, pero que pertence á parroquia de Mualde de Silleda. Comenzamos a ruta pola Nacional 640, que pasa por Lagartóns, logo por Callobre, por Rubín, polo Foxo, Unha vez que superamos o alto de Xindiriz, que está a 620 metros de altitude, baixamos un quilómetro para coller este cruce á dereita que leva a Fraiz, que é un lugar da parroquia de Olives. É un quilómetro e medio de carretera moi empinada, pero bueno, acaba de ser asfaltada e é unha gozada subir por aí. E chegamos ao parque eólico de San Sebastián, que despois de moitas protestas por parte de medios ecoloxistas, empezou a funcionar no ano 2009. As vistas desde alí son espectaculares, domina varios concellos, Vila de Cruces, Silleda, Lalín, Forcarei, A Estrada, Teo, Boqueixón Padrón, Pontecesures. E un atractivo engadido é a neve, donde os rapaces da contorna do monte de San Sebastián poden disfrutar alo menos unha ou dúas veces ao ano. E despois de disfrutar destas maravillosas vistas, acercámonos á Lagoa Sacra de Olives. A Lagoa Sacra de Olives está a 700 metros do nivel do mar, emplazada dentro das Brañas de Xestoso. É un paraxe que mantén a biodiversidade da Red Natura con fauna e con flora, e ten a súa lenda propia. A lenda di que houbo unha batalla contra os mouros na que houbo moitos mortos e levantaron unha muralla da que aínda quedan restos, ca intención de que non se profanaran os cadáveres que estaban alí enterrados. E iniciamos o regreso á estrada polo lugar da Somoza de Olives, que ten un paraxe tamén moi bonito para despedir a vista do parque eólico de San Sebastián. Esta é unha das posibles subidas hasta o alto de San Sebastián da Rocha, por Curanques e por Olives. Aí está a estrada protexida polo Monte Xesteiras, un pouco máis ao lonxe o Monte Xiabre. Xiramos a cámara e vemos o Pico Sacro na provincia da Coruña. E logo podemos baixar por Pardemarín, Vinseiro, Cereixo, Guimarei e a Estrada. Esperamos que disfrutarades desta viaxe como sempre.